Si usted chamou a orde simplemente a unha compañera aquí agora e di que se marche do pleno, ese individuo acaba de afirmar que nós podíamos ir con Marcial Dorado. Isto é un aldraxe a cousa máis elemental da nosa ética. Señor, señor Beiras, en que quedamos? Aquí hai 2, 4, 5 ou 6 balas de medir. E non me diga que quero protagonismo. Simplemente son un diputado digno. E esta Cámara merece que seamos diputados dignos como esta parte e non o que hai por aí.